Seguimos aquí, vivindo a Costa da Morte, imos falar un poquinho de sanidade. Vivindo a Costa da Morte. E a crítica que fan dende o Bloque Nacionalista Galego a situación dese hospital de día oncohematolóxico que hoxe veu o conselleiro de Sanidade a inaugurar, non? A poñer oficialmente en marcha, inda que en teoría pues está traballando dende o pasado mes de novembro. Decían que xa pasaron as 180 consultas e que decía o conselleiro que pouquiño a pouco vai a ir incrementando a súa actividade xa con moitos máis tratamentos, así que, bueno, pues queremos onte, era o Bloque Nacionalista Galego quen criticaba a situación dese hospital de día oncohematolóxico, dicindo, por exemplo, que non se fixo ningún tratamento de quimioterapia ata agora nos 6 meses que leva aberto. O voceiro responsable comarcal do BNG na Costa da Morte, Sonso Rodríguez. Que tal, Sonso? Moi boas. Que tal? Bo día. Bueno, esa denuncia que facedes vos, non? Que de momento, pois prácticamente non tuvo moita actividade, sobre todo en canto aos tratamentos, non? Como pode ser os de quimioterapia nesas instalacións. Sí, correcto. De feito, hoxe o señor Gómez Camaño dixo que para a semana que ven iban a empezar, non? Sempre para a seguinte, para tal. Iba a empezar a mediados de ano, empezou despois en outubro, despois en novembro, pouco a pouco parece que van arrancando. Sempre é a base das demandas que facemos, das iniciativas que levamos no Parlamento, en base a presionar, pero bueno, temos unha sanidade na comarca non só na parte hospitalaria, sino na sanidade primaria, o sea, como esta pediatría é un auténtico desastre, o sea, os nenos non teñen continuidade no servizo, faltan médicos de cabeceira. A semana pasada estivemos aí concentrados en SAS, e xa se viu que ten que esperar semanas para que den cita, e todo isto. Agardemos que se inicien os tratamentos de quimio, todos estes tratamentos que a xente que xa sufre a enfermidade xa bastante ten con sufrila, para máis desplazarse a Coruña, son tratamentos moi complicados, que se deberían dar xa e con urxencia e con prioridade, sobre todo. Eso. Básicamente esa é a demanda, non? De intentar evitar xa dentro de un proceso que é duro, non? Dende todos os puntos de vista, eses longos desplazamentos para os tratamentos a Coruña. De eso se trata, de ter aquí este servizo. Claro, de momento, como vos denunciabades antes, e se confirmou o conselleiro, de momento, pues eses tratamentos non se están dando. Exacto, non se están dando, e sempre o mesmo. Sempre todo na Costa da Morte se vai facer para xa, sabes? Pero ese xa nunca dá chegado, e cando chega, a maioría das veces chega tarde. Vémolo co servicio de transporte, vémolo co autoestrada, vémolo ca sanidade, sempre é para a seguinte vez, non? O que estamos sempre recollendo as demandas da poboación da Costa da Morte, que nós desde o BNG recollémolas e levámolas ao Parlamento, a Xunta, aos concellos, onde hai que leválas. Vamos estar ao de los veciños para deixar de parar a sangría de perder a poboación, que parece que o que nos quera a Xunta convertir simplemente nun ciudadanos de segunda e ser un escaparate turístico, nada máis. Bueno, pues eso referente a ese hospital de día oncohematolóxico que se veu a inaugurar oficialmente o conselleiro de Sanidade. Falabas da situación da sanidade en xeral na Costa da Morte, con moitas protestas que moitas veces as queixas, as denuncias do mal servizo de sanidade leva a que se diga que por exemplo, a vosa formación, non? Que é un argumento que se di últimamente moito, que sempre estades no, pero o Consello de Contas onte veu a darvos a razón, non? Reprendeu o goberno da Xunta de Galicia, de Alfonso Rueda, en canto ao investimento que se fai en sanidade, que é un 12% do gasto sanitario, por exemplo, para a atención primaria, é o segundo máis baixo de toda España, e moi por debaixo do recomendado pola Organización Mundial da Saúde. Dentro dese informe sinala o Consello de Contas que, sobre todo, a cobertura sanitaria é insuficiente e desigual nas zonas rurais, entre elas a nosa. Sí, que ademais é fácil, é cuestión de ver os orzamentos e ver canto executan dos orzamentos moitas veces, non? Ao final, os que sempre din non a todas as iniciativas que levamos e a todas as iniciativas que propoñen, e din non incluso aos propios orzamentos, non? O sea, os do non realmente non é o BNG. Nós sempre estamos propoñendo, sempre levando demandas, sempre ofrecendo propostas, desoense todas e desaténdese, e non, o PP sigue no seu estado de non executar os presupuestos e de decir non a todo.
realmente. Bueno, pues destaca o Consello de Contas como ven denunciando as familias e tamén dende os partidos da oposición, neste caso tanto BNG como os socialistas, a ausencia de pediatras na zona rural e pide que se faga un plan. Suso Rodríguez, responsable comarcal do BNG, nada, gracias por atender a nosa chamada. Nada, a vos, que teñas bo día. Hasta logo.